Son Marina Uralda, directora de Juana Docencia, que xunto coa Central Folk e no Ente Parada SSL levamos a cabo o proxecto Juana Docencia, ponderando a figura de Juana de Ibarburu, poeta de raíz galega e afincada en Uruguai, onde pretendemos achegar á sociedade o proceso compositivo de poesía, danza e música nunha performance a través de obradoiros para toda a sociedade, nomeadamente mulleres docentes, artistas e rurais.